Ben, señor Castiñeiras, para vivir da desesperación, nos, a quen se lle notaba bastante desesperado, nervioso, e a vostede tendo que defender o que hoxe ten que defender, que é indefendible. Todo este cúmulo de despropósitos, de improvisacións, de erros aceitados pola vía dos feitos. Vostede decía pequenas modificacións. Home, é unha pequena modificación que o Partido Popular na súa enmenda á totalidade introduzo a participación pública nun texto que envía o goberno da Xunta sin participación pública. Se llevamos debatindo deso dous meses, señor Castiñeiras, como é posible que no texto do goberno non viñese contemplado xa a participación pública? Ou é que falaron con servicios xurídicos? Ou é que se diron conta de que o que viñamos dicindonos era certo? Que pasou? Que pasou? É unha pequena modificación pasar de non ter participación pública a contemplada. Claro, eu vexo que é normal que vostede este nervioso. Tendo que defender isto. É moi normal. O sea, non volvo a repetir a historia. Resulta que temos unha comisión donde veñen a comparecer persoas para falar da lei do solo. Temos unha elaboración da lei do solo de 2 anos. Resulta que nesa lei do solo se elimina o artigo 198. Normal, claro que sí. O lógico, o que debe ser óptimo, é que todas as actuacións estén dentro do planeamento e non se funcione ao marxe do planeamento nin contra o planeamento. Esa é a evolución que se considerou en principio boa, óptima na lei do solo. Por eso se retirou o 198. E resulta que unha simple sentencia que xa debería de estar previsto, había posibilidades de que isto ocurrise. Entón, eso é o que nos denunciamos, a falta de previsión total. Resulta que sai unha sentencia fora do prazo de enmendas e entón armamos todo este caos. Eso é a falta de previsión que sempre existiu nas políticas de urbanismo deste país. Sempre, que co que hai que acabar. Unha lei ten que estar o suficientemente pensada e ben elaborada para que non ocurran cousas como esta, señor Castiñeira. Como non vamos a falar de política nesto? É que é necesario falar de política. É que este país precisa un cambio de 180 grados nas políticas. Claro que sí. É que isto é o mesmo modus operandi que nos levou a este marasmo urbanístico no que está este país e no que vostedes teñen moita responsabilidade, que non poden deixar de asumilas. A situación de hoxe en día en Barreiros, en Ourense, onde se anulan instrumentos de ordenación urbanística provisional por eludir a participación pública, eso é consecuencia desta continua improvisación. E xa lle digo, evidentemente, no caso de Barreiros foi o bipartito, mal feito tamén. Pero no caso de Ourense, no, mal feito tamén. Pero polo menos aprendamos da experiencia e non volvamos a incidir nos mismos erros. Hoxe en día non se pode eludir a participación pública. É un dereito constitucional, un estudante de primeiro dereito tumba isto. E non se pode eludir o trámite de evaluación ambiental estratégica. Non se pode, non se pode. E depois tampouco, o que non se pode tampouco é non decir a verdade, señor Castiñeiras. Eu non quero entrar outra vez nos detalles, pero vostede di que por ague aquí non actuaría a Administración Xeral do Estado. É mentira. Leolle o punto 2. Non obstante establecido o apartado anterior, expanse proxectos promovidos por órganos das administracións públicas ou de dereito público que sexan disconformes co planeamento urbanístico da aplicación, este é o noso texto alternativo. Non resulte procedente tramitados como plans sectoriais ou proxectos de incidencia supramunicipal, o cal deberá de ir acreditado no expediente, poderán executarse se apreciase en razóns de urxencia ou excepcional interese público de acordo co previsto neste artigo, sen prexuicio do disposto da legislación estatal de aplicación en canto aos actos promovidos pola Administración Xeral do Estado e das súas entidades de dereito público. A Administración da Comunidade Autónoma será competente para apreciar as razóns expresadas respecto dos plans. Nós non proibimos que a Administración do Estado actúe ou propoña. O que defendemos é o dereito da Xunta, do goberno galego, a decidir. Esa é a diferencia. Nós queremos que aquí en Galicia decidamos nós, non que non actúe a Administración Xeral do Estado. Se a Administración Xeral do Estado promove unha actuación que a Galicia lle pareza de interés xeral, Galicia decide, e non como fan vostedes, fixeron vostedes, que lle deixaron a última palabra
na concesión da prórroga de ENCE por 60 anos e caladiños ca reforma da lei de costas que vostedes permitiron que a última palabra na permanencia de ENCE na Ría de Pontevedra, un asunto tan importante para este país, se decidise ali e a Xunta de Galicia sin nada que decir. Un informe ambiental que, aínda que fose negativo, remate, por favor. A última palabra era a palabra do Estado. Pois, concluindo, unha vez máis, incidir, o Partido Popular incidiu nos mesmos defectos que ven tendo a política urbanística deste país, e gracias á actuación e aos argumentos postos enriba da mesa por a Alternativa Galega de Esquerda, cando menos, non vai salir un texto óptimo nin unha solución óptima, pero vai salir unha solución bastante mellorada que a que quería introducir o Partido Popular inicialmente. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.